masivos, represión sindical, pobreza, exclusión, emigración e maior desigualdade social. Afectou a sociedade civil en xeral, clase traballadora, sector agrogandeiro, pensionistas, enfermos crónicos, ancians, infancia, pero dentro de cada un destes grupos sociais afectados, as mulleres sufriron máis as consecuencias. Somos as mulleres as que mellores expedientes temos nas universidades e na ESO, pero ainda siguen sendo minoría nos sectores máis avanzados da nosa industria, na investigación ou nos postos directivos. Segundo o informe de impacto de xénero que acompañaba os orzamentos 2015, as mulleres teñen unha presencia minoritaria como investigadoras principais nos proxectos de investigación, sendo especialmente reducida no ámbito universitario, onde só o 29,8% dos investigadores principais son mulleres. En 2012, leros en Galiza, sin embargo, 548 tesis doctorais, o 54,20% foron lidas por mulleres. Sin embargo, 80% das mulleres con emprego pertencen ao sector servizos. No sector tecnolóxico galego traballan alrededor de 15.000 persoas, das que o 38% son mulleres. Sin embargo, só 17,3% se dedica a funcións TICs, fronte ao 52,9% dos homes. De o total do personal dedicado a I+D+I, nas empresas TIC, só o 18,4% son mulleres. O acceso das mulleres ao mercado laboral non se produce coa mesma intensidade. O emprego masculino repuntou un 70% máis que o femenino, e o paro femenino descende menos da mitade co masculino. O paro afecta a máis mulleres que a homes no noso país. Afectan tamén máis as mulleres que os homes os contratos temporais e a tempo parcial. As mulleres teñen as condicións laborais máis precarias. Presentan unha maior, persiste ademais a desigualdade salarial que ademais se incrementa ao longo destos anos de crisis, pasando no ano 2010 dunha fenda salarial do 13,5% a unha fenda actualmente do 24%. No ano 2010, a porcentaxe das asalariadas con salarios baixos galegos era do 17,4%, mentras que no 2006 era do 13,9%, é dicir, os salarios míseros para as mulleres van en franco aumento. Existe ademais unha segregación horizontal por sexos, de maneira que as mulleres ocupan determinados sectores. Falta corresponsabilidade nas tarefas domésticas. As mulleres participan menos nas actividades de formación continua. Hai unha menor presencia de mulleres en postos directivos. A tasa de actividade dos homes supera 9,5 puntos a das mulleres. O traballo asalariado das mulleres presenta unha maior dependencia do sector público. O risco de pobreza ou exclusión social está no 24%. O 20,9% dos fogares con nenos a cargo están en situación de pobreza, e este número aumenta ata a mitade se falamos dos fogares monoparentais, que están en xeral ao cuidado de mulleres. Polo tanto, a nosa emenda vai neste sentido, porque consideramos que o problema da muller, da discriminación da muller no ámbito laboral, está moi ligado coa discriminación da muller en moitos outros ámbitos da vida, e que non se pode avanzar na igualdade por parte, senón que hai que crear unha política que abarque todo o que afecta ás mulleres e todo o que discrimine. Por eso, na emenda que presentamos medidas para modificar a política de vivenda, a política enerxética, establecer un salario social, potenciar o plan de banda larga para toda Galiza, presentar un plan de incentivación para a creación de emprego cualificado baseado no investimento en I+D+I e na contratación da xente moza, instar o goberno galego a promover unha negociación colectiva de ámbito galego onde se busque o obxectivo de acadar progresivamente a igualdade salarial, e tamén a eliminación do punto 7 da iniciativa do Partido Socialista, porque os sacrificios económicos impostos aos traballadores deben reverter nun incremento superior cando mellora a situación económica. En todo caso, só a derogación da contrarreforma poderá devolver a negociación colectiva
colectiva su papel dinamizador de la economía y garantir los derechos de la clase trabajadora. Engadimos, además, pues se arremato otros puntos que, bueno, se os leen, como derogar o decreto ley 3/2012 o a modificación del artículo 135 de la Constitución. Esperemos que el Partido Socialista acepte esta enmienda que simplemente busca ampliar las garantías para a igualdad de las mujeres. Nada más. Muchas gracias. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Izquierda. Tenga...